Bienvenido. O presidente da Deputación recibiu este martes o novo alcalde de Lugo na primeira visita institucional de Miguel Fernández ao Pazo de San Marcos tras a súa toma de posesión como rexedor, en a que quedou reflectida a boa sintonía entre ambas institucións. Isto o único que significa e que pon de manifesto pois é a excelente relación personal e institucional que temos e que, desde logo, pensamos, en todo caso, profundizar. Eu estou encantado de que unha das primeiras visitas institucionales sexa esta casa, porque a considero como a miña, porque, como sabedes, son tamén diputada provincial. O alcalde asinou no libro de ouro da institución provincial, onde felicitou a Diputación polo traballo que realiza en beneficio da provincia e da cidade de Lugo, o que redunda, afirma, na mellor calidade de vida dos veciños e veciñas. Nesta liña, ambos mandatarios amosaron a súa disposición para continuar a colaboración entre ambas institucións, tanto en proxectos actuais como de futuro. Eu quero explicitar o fortalecemento desa colaboración entre a Diputación e o Concello de Lugo, porque a Diputación de Lugo, a través deste presidente que lles fala, reafirma o meu compromiso, reafirma o seu compromiso de traballar man a man co Concello de Lugo. E esa colaboración entre ambas institucións vai ser clave para materializar pois, esos proxectos e esas necesidades que ten a ciudadanía da capital. Queremos continuar nesa línea de apoio e de colaboración porque nos vai permitir, primeiro, mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas, que é realmente o noso objetivo principal, é non deixar a ninguén atrás. É todo de cara a esa cidade pola que estamos traballando, a que soñamos, pois esa cidade aberta, ecolóxica, verde, armónica co entorno, inclusiva, donde sea doado vivir, donde haxa oportunidades e da que nos sintamos pois, moi orgullosos polo que estamos traballando. Sobre estes proxectos falaron na reunión de traballo que mantiveron logo de que o presidente entregase varios agasallos institucionais ao rexedor. Bueno, además para eso vale que pesa. Muy bonito, señor. Moitas gracias.